As alumnas e alumnos de terceiro temos o gran placer de representar unha versión teatralizada da obra Honorato gato namorado. Pode poñer límites ao amor? Honorato é un exemplo de que este sentimento rompe barreiras ata chegar ata a lúa. Queredes saber por qué? Honorato era un rato corrente que da lúa sempre andaba pendente. Bulía e bulía con mil palabras na mente. Honorato quería ser poeta, poeta valente. Ai, Honorato rato, que poeta máis persistente. Quérote moito como ao gato o biscoito. A Frederick roboulle ideas e con palabras de cores vestía a lúa de mil amores. Palabras azuis para falar do ceo, do mar e mesmo do vento. Palabras verdes para falar dos campos, das ilusións e das esperanzas. Palabras amarelas para falar da luz, do sol, do agarimo. Palabras laranxas para falar da amizade, dos xogos, dos sorrisos, das apertas. Palabras vermellas para falar do amor. Pobre Honorato, como pode a lúa namorarse un rato? O poder da lúa é ben coñecido por todos, pero de entre todos os ratos do mundo, por que había de fixarse en Honorato? Fixo un fogar na rúa para poder observar a lúa. O amor é un sentimento tan complicado que fai vivir nun calcetín a este rato namorado. Pois vivir nun calcetín, a fin de contas, non é tan malo. Permite escoitar conversas sen ser observado. Ai, Manolo, que carón da vida, xa non me chega ni a pensión, nin para mercar pipas. Mira, Maruxa, non te queixes tanto, mentres sexa amor todo vai marchando. Tan desesperado estaba por ter a súa namorada que invadiu unha biblioteca de libros ateigada. Alí a inspiración atopou e a través da pomba Matilde este poema lle enviou. Lúa con trenzas de plata e con outros encantados. Deixa caer uns biquiños no meu rostro namorado. Lúa que vives no ceo e no mar salgado. Cobre o meu leito de rosas e de alumiños douraos. Lúa que baila xeitosa polcas e valses nos prados. Pousas e notas tan leas no meu rostro engaiolado. Honorato desiste, ante a indiferencia da lúa, e múdase a outra vila coa pena súa.